Muchas gracias. Tiene la palabra el señor Rego Candamil. Grazas, señor presidente. Acho que no actual contexto político esta proposición de lei para modificar a Lei 53/2007, 28 de decembro, sobre o control de comercio exterior de material de defensa de duplo uso, introducindo a figura do embargo e o seu réxime xurídico, é máis necesaria do que nunca. Podemos asegurar que é xa unha exixencia mínima, ética, política e democrática para alén dunha cuestión de humanidade. É verdade que, como é lóxico, parte dunha formulación xeral, establece criterios que permitan a súa aplicación en calquera caso e situación, mais a ninguén lle escapa o que está a acontecer. E o que está a acontecer é que se está a producir un xenocidio televisado sen que os civilizados países occidentais, incluída a Unión Europea, movan un dedo para evitalo. Todo o contrario, infelizmente, asistimos ao silencio cómplice cando non á xustificación das accións criminais do Estado de Israel contra a poboación palestina, especialmente en Gaza, mas tamén na Cisxordania. A entidade sionista leva xa perto de 80 anos ocupando terras palestinas. Hai poucos días, o 15 de maio, conmemorabas o 77 aniversario da Nakba, do desastre de 1948 que implicou a ocupación de boa parte do territorio da Palestina polos sionistas, a expulsión da poboación palestina das súas terras e das súas casas e o inicio dun longo periplo en campo de refuxiados. Analistas políticos e dirixentes palestinos advertían de que o que está a acontecer en Gaza é unha nova Nakba, igual ou probablemente máis brutal na forma de executala e tamén co explícito obxectivo de provocar a limpeza étnica expulsando máis de 2 millóns de persoas de Gaza para ser ocupada por Israel. Díxose moitas veces que Gaza era o maior cárcere a ceo aberto, o maior campo de concentración coñecido. Hoxe podemos dicir, sin enganarnos, infelizmente, que Gaza é xa o maior campo de exterminio coñecido. E diante disto, cal é a resposta da chamada, ou mellor dito, da mal chamada comunidade internacional? Oscila entre o apoio explícito entusiasta dos Estados Unidos, a xustificación reiterada de algúns Estados europeos, o silencio cómplice de moitos e a denuncia formal doutros, sen que iso signifique, infelizmente, consecuencias prácticas evidentes. Hai que recoñecer que o goberno español, xunto con algún outro como o de Irlanda, foi dos poucos que mantiveron unha atitude de denuncia que, porén, non sempre foi nin é coherente. Recoñeceu o Estado palestino e anunciou a suspensión do comercio de armas con Israel, mas na práctica ese comercio continuou a se producir a pesar dos desmentidos habituais, especialmente do ministro de Asuntos Exteriores. O presidente do goberno veu a recoñecelo recentemente nesta Cámara cando saltou o escándalo da compra de municións por parte do Ministerio do Interior. Reclamamos, por tanto, coherencia. Está ben definir nesta Cámara Israel como Estado xenocida, como fixo Pedro Sánchez, mas haberá que actuar en consecuencia. Se así se fai, terán o apoio do BNG, mas se só fican declaracións que non teñen consecuencias prácticas, tamén o denunciaremos. O BNG ven precisamente reclamando accións decididas para pôr punto final ao masacre que está a perpetrar o sionismo e os crimes de guerra e de lesa humanidade que está a cometer Israel e a dirixencia sionista. Hai que proceder ao embargo total de armas e de material de duplo uso. Hai que deter todo tipo de comercio con Israel porque os produtos israelís están manchados de sangue de crianzas palestinas. Hai que romper relacións diplomáticas con Israel. Hai que ser activos na acción internacional para illar Israel e para levar Netanyahu diante da Corte Penal Internacional. Hai que traballar para acabar coa ocupación de Palestina, para garantir que o pobo palestino poida vivir en paz e en liberdade na súa terra e no seu propio Estado.
É o que hai que facer. E é unha vergoña que existan dúas varas e dúas medidas na política internacional cando se trata de Israel, que actúa sempre con absoluta impunidade, e calquera outro país. Os exemplos son claros. Foron impostas centenas de sancións a Rusia. Nos preguntamos, onde están as sancións a Israel? Rusia foi expulsa das competicións deportivas internacionais. E, no entanto, equipas israelís poden vir ao Estado español e ao meu país, a Galiza, a competir a pesar do maioritario rexeitamento social. A Rusia foi impedido participar no Festival Eurovisión, mas Israel non só participa, senón que, con toda evidencia, impulsa e desprega unha campaña internacional para aproveitar o festival para tentar branquear e legitimar a súa acción xenocida. Mentras debatemos aquí, Israel continúa matando crianzas con bombas ou de fame. Até cando se lle vai permitir? No pasado domingo, os sionistas bombardearon Gaza e asesinaron máis de 140 persoas, familias enteiras, crianzas incluídas. Israel anunciou onte que deixaría entrar en Gaza 5 camións. 5. Cando se necesitan como mínimo 600 camións diarios de axuda humanitaria. Quer decir, isto é unha gota de auga nun dramático mar de necesidades, mas non é casual. Por qué? Porque fai parte da estrategia criminal do sionismo para provocar a limpeza étnica, matar os palestinos gazatís por falta de alimentos ou de atención sanitaria. Por iso bombardearon e destruíron sistematicamente os hospitais, porque a súa é unha acción tan brutal e deshumana que nos seus planos entra con naturalidade exterminar pola fama as crianzas palestinas ou obrigalas a partir do seu propio país se quixeren sobrevivir. Quer dicir, crime tras crime tras crime. A pregunta é, até cando? Moito obrigado. Gracias. En turno de fijación de posiciones tiene la palabra por el Grupo Parlamentario Vasco EAJ.